seguimos con información deportiva. Tres veces campeón de la Copa Galicia de forma consecutiva. O por tus apóstoles fíxose de novo co campeonato o superar por 5-2 o Parrulo Ferrol. Noia vestiuse para a ocasión e o Portus Apostolí non deixou escapar o título da Copa Galicia de Fútbol Sala. O Agustín Mourís encheuse para disfrutar do duelo do Noia co Parrulo Ferrol, no que se viu unha remontada local para deixar por terceiro ano seguido o seu nome grabado no título copeiro e para pechar a temporada da mellor forma posible. Ve moi ben, a verdade, non? Creo que o premio, pero o premio dunha tempada na que tivemos que sufrir en moitos momentos, traballar moito, mantivémonos unidos, esa creo que é a clave de todo, non tanto desto como desto, porque isto sin dúbida que parte dos meus compañeiros, sin eles non podería ser nada posible. E nada, moi contentos, non, agradecerlle aos meus compañeiros, a todo o clube, a toda a xente que se desplazou hasta aquí para un día tan bonito como é a unha final desta competición, Día das Letras Galegas, un bo ambiente, e a toda a organización, non? Creo que un día moi... Os ferroláns saltaron cunha marcha máis o parque de Agustín Mourís e o seu alto ritmo e alta efectividade cara a portería fixeron que no minuto 11 o Parrulo mandara no marcador por 0-2. Os brancos responderon mediante Pirata, que reduciu diferenzas no minuto 15, e aos poucos segundos un testarazo de Maceus Prea colocaba o 2-2 no luminoso, resultado co que se chegou ao descanso. Houve un par de xogadas polémicas nas dúas áreas, pero o encontro continuou cunha gran defensa ferrolá que impedía o tanto do Noia. Sen embargo, Maceus Prea bateu a portería visitante no 27 para darlle a volta ao marcador. Xa no 36, Pirata aproveitou unha xogada a balón parado para ampliar a vantaxe e xa nos derradeiros compases, Pogo Ragiati puxo o definitivo 5-2. Pero bueno, ao final o equipo ten ese xen competitivo, nas adversidades sempre damos un pasiño máis, tamén sabíamos que a nivel físico iban a sufrir un pouquiño, non sei se punto tiñamos que demostrarlo e creo que así foi. As vitrinas do Portus Apóstolí locen xa tres Copas Galicia logradas de forma consecutiva. Esta última contou tamén co protagonismo de Pola, que disputou o seu último encontro como profesional defendendo as cores do Noia e levantando o título. Nada, nada, nada. Alivio, ganas de, lo digo a todo el mundo, desconectar, de disfrutar del verano, relajarme, quitar tensión que he tenido durante este año mucha y durante toda mi carrera también a pesar de tantos títulos y disfrutar de lo que me he ganado y de una nueva vida que empieza. No seu adeus, Pola recibiu o agarimo de compañeiros e rivais e puxo fin a súa carreira celebrando o título da Copa Galicia. Para mí era clave el otro día que conseguimos la salvación por el club que se lo merecía y hoy sobre todo, ¿no? La hegemonía de Galicia tenía que quedar sin Noia. Sinceramente, por suerte he ganado más finales de la que he perdido y hoy no ha sido de menos. O Noia Portus Apóstolí pecha con este título unha temporada difícil pero na que se conseguiu a permanencia na primeira división. Agora os noieses festexan esta Copa Galicia xa coa mente posta na seguinte temporada.